sou de Agordillo e comeza agora aquí o Recuncho Gamer Podcast, episodio número 67. Así que nada, e benvida a toda a xente que está xa chegando ao Twitch de Recuncho Gamer, twitch.tv/Recuncho Gamer, e tamén a xente que nos estedes vendo xa en Spotify, YouTube ou escoitando no iVox e outras plataformas de podcasting. Outro martes máis no Twitch, logo os días que máis ou menos podemos subilo no resto das plataformas digitais. Esta semana pois imos tirar polo tema que xa estreamos no programa 55, creo que era, que é isto de que non nos apetece buscar tanta cousa, ou un pouco distinto. O sea, hai que buscar, pero logo non enarbolar moito, facer o guión, tal, que fagan o resto. Básicamente hoxe toca Recuncho Royal e imos ir presentando as contrincantes que temos hoxe entre nós, que vai ser primeiro Lara, que estás moi boas. Boa, eso subimos a xogar. É que eso de que non buscamos información, ao final rompemos moita cabeza facendo as listas. Si, o pase logo non hai que explicarlo. Isto, bueno, depende. Iremos vendo. Hai que justificalo. Claro, porque ainda vexo a Rita que está tecleando aquí. Boa, Rita, que está aí buscando os últimos datos. Hola, moi boas. Levo un pouco xusto, É que todo tan difícil. Pero seguro está ben, que logo hai cosas maravillosas por aí, como por exemplo a gelatriana, que tamén é maravillosa. Que tal, moi boas? Moi boas, moito me gusta, amigo, Recuncho Royal, que divertido. Sí. Que outro día non sei que creo que foi Farún no directo onde dixo, como gusta o nome tal, creo que foi cousa de Ángela, creo que hai na reunión de guión. O que fixan tonterías, podedes mo atribuir. No, nada, como naming é Ángela. Esta competición complicada aquí, Sí, é verdad. Saúdo a Sarallón tamén, que tamén nos metemos no saco. Pero en fin, iso vai tal. Antes de meternos con tema do Recuncho Royal, repasamos un pouco de que consiste a cosa, por ser a primeira vez que nos metedes nesta cosa. Lembraros tamén que desde fai unhas semanas están connosco a xente de Alita Comics, que andan patrocinando o Recuncho Gamer, sobre todo podcast, e tamén, pois, vedelo aí no resto de contidos da canle. Quen son Alita Comics? Pois ainda os echedes hoxe por primeira vez, pois é un grupo familiar de tendas de banda deseñada en Galicia, que contan con tendas en Coruña e en Santiago. Santiago en Rúa da Baixo número 2 e na Coruña Avenida Fisterra 99 e Rúa Orzá 94. Que xamos de memoria, xa vou diretiño sen ter que mialo, pero bueno, se non vos queda aí estes datos. E tamén, se non vos pilla preto, pois tedes por aí tamén a súa página web alitacomics.com. Banda deseñada, merchandising, xogos de mesa, en fin, tamén cousiñas relacionadas con videoxogos. Así que nada, sai por aí que a xente de Alita. Nada, pois outra semana máis que señan aquí connosco. Outra semana que sigue por aquí connosco, pois eso, Farún, anda por aquí tamén Lorena Amigo, e máis xente que irá por aquí vindo. Recuncho Royal, de que vai isto? Pois eu creo que antes de explicarlo, case mellor nos poñemos en ambiente de música de isto, do que toca. Así que vamos aí. Hai que poñer... No, estou poñendo... Esto es para as miniaturas. Despois poñémonos así en pose de pelexa. Para, sí. Rita está ignorando completamente o que estamos dicindo, pero está pensando que se vai gañar. Recuncho Royal volumen 2. De que vai isto? Pois basicamente é un xogo entre nós, e tamén está o público no chat en directo para tamén dar información. Veremos se verídica, non verídica, falsa, non falsa. Pode ser a máquina do fango, non o sabemos. Pero creo que está un pouco alta a música. Vou baixar un poquinho, porque estou del tornado. Entón, cada un de nos va a traer un tema. Digamos que un tema máis ben listaxe. O resto de nós, pois en turnos temos que ir dando elementos desa lista. Por exemplo, por citar un exemplo que tiñamos do programa anterior, pois as películas sobre videoxogos mellor valoradas. Pois as 21 películas mellor valoradas. Pois temos que ir dicindo, tocaría ya Lara, despois a... como hoxe estamos 4, podemos facer... Creo que vai entrar Sara en breve. Vai entrar Sara en breve, moi ben. Pues, bien. Dime polo pinganillo que está chegando. Viendo aquí polo pinganillo, sí. Andamos pendentes. Pues bueno. Estudios de Recuncho Gamer.
Efectivamente. Pois eso, sería en orde que imos agora. Eu creo que en orde de lectura. O sea, 1, Lara 2, Ángela 3 e Rita 4. Logo se estamos 5, creo que somos 3 arriba e 2 abaixo. Pero imolo vendo agora. Pois basicamente, cando a un de nós dá un elemento ou non sabe dicir un elemento que toque na lista, pois chum, queda fora desa lista hasta que só quede un. Entón os puntos creo que iban bueno, segundo os que sexamos, quen máis teña... Non me acordo como era isto. Era, bueno, quen gañe é un máis 2. O sea, quen sae de primeiro 1, quen sae de segundo 2, despois 3, despois 5, Sempre non sei. puntúas. Hai Sí, sempre puntos. puntúas. Hoxe imos poñelo como que sempre puntúas. Creo que outra vez era 0 que sae primeiro. Pero así, O así, sea, do 1 ao 5, sí. según Pero o que quede orden. primeiro 6, por darlle máis mérito, por Ah, ganar vale. esa... Oh, sí, Voilà. Eu creo que xa foi unha cousa. Ni así. tan mal. Pero claro, pero É que non me hai unha persoa acordaba. hai unha persoa que non xoga. Isto está sendo moi it's very difficult todo isto. Aí está. Non pasa nada porque creo que podemos vou facer así co polgar arriba se desde backstage me din que sí que pode entrar. Xa pasou por maquillaxe e perruquería de Recuncho Gamer. Temos aquí a Sara Gordillo que está moi boas. Oi, moi Sara. boa. Cheguei, non a tempo, pero cheguei. Como Bueno, andades? xa sabes de que vai o de Recuncho Royal, traes listas, non? Efectivamente. Pois xa está. Pois o que imos facer agora basicamente vamos a facer o chou de ir dicindo por aquí. Entón, alguén no chat preciso que diga para ou xa. Entón, eu vou aquí movendo, cando vexa por aquí que no chat hai un xa ou un para, imos así sortear a orde. Non estou facendo nada en concreto. Este é o momento máis entretido do programa porque efectivamente non... Que me mareo. Mareando. Vale, xa foi un xa. Foi un xa, sí, graciñas. Bueno, xa para, efectivamente. Isto, desde Valerio Lazarov non se veu ninguna realización así, Semejante. Pois quedou a orde a seguinte, para xente que está só en audio, estamos Ángela, servidor, despois Lara, despois Sara e despois Rita, e volta así. Así que en teoría creo que tocaría agora Quen me puxo de última? Quen foi o do chat que me puxo de última? Que vou ter Pois, unhas palabras toca. con esa persona. baralla de pantallas. Pois foron Lorena foron unha vez máis ou menos, que tampouco pasou nada. Pois comenzaría Ángela co tema. Eu teño que dicir un número, pero non sei de cantos números temos que dicirche para escoller o tema primeiro que toca. Pois teño dúas listas, así que Bueno, pois digo dúas. Vale, digo 17, entón impar ou 1. Non sei por que dicen 17. Vale. Pois daquela, a miña lista, espera, a ver se podo, ver vos sabes que vexo a lista para facer Sí. esta... Vamos esta meter música maravilla, perdón, dentro a lista. A lista Xa número está. 1 A lista número 1 é xogos da saga Mario mellor Sí. puntuados en Metacritic. Ajá. cantos. 20. Vale. Podo facer preguntas aclaratorias? Sí. Vas a pillar sempre, non vale. Saga Super Mario. Saga Super Mario, o sea, non incluiría, por exemplo, spin-offs de deportes, de velocidade. Espera, déxame ver, pero penso que Digo- non incluín Luigi Mansion nin cousas destas. Vaya, ese único. Cousas que van en karts, digo, hai moitos karts, digo por... Non. Vale, Non, vale. non. Vale. Vale. Digo por non meter. Entón, serían os 20 xogos de Mario Kart mellor puntuados según Metacritic. De Mario, non de Mario Kart. De Super Mario. De Mario, sí. No, que teño Da saga teño Super aquí o Mario. rótulo con Mario Kart. Vale. Pois vou decir o Super Mario Odyssey. Correcto. É o segundo mellor puntuado. Ten un 97. Super Mario Galaxy. Tamén. E que Lare vai ser buscando no mesmo sitio. Pero xa non me acordo de nada. Espera que le meto aquí o chachán. Eu diría o Super Mario Sunshine. Tamén. Ostras. Moi ben, moi ben. A ver, son 20. Penso que 10 témoslos ben. Vale. Vexo Como que é Rita Metacritic, discrepa. como é Metacritic, é posible que xogos moi antigos non entren. Ou están. Están. Vale. Isto Metacritic fai cousa. Isto era unha pregunta encuberta, pero bueno, voucho permitir. Vale. Rita, tócache.
creo, sí. Mira, esta é a miña contribución a esta ronda, vale? Super Mario primeiro. Correcto. De First. Correcto, moi Vale, ben. guai. Vale, pues. Direimos que sorprendentemente está no número 15. Pensei que estaría máis arriba. Non pasa nada. Bueno, o chat tamén se quere xogar. Somos 20 mellores. Tocaríame a min Super Mario Galaxy 2. Moi ben. Sí. Super Paper Mario? Que se entrará? Non. Non. Xa non. Pois de momento Lara queda fora. Sigue Sara. Super Mario World. Sí. Vale. Rita. Mira, o segundo, o que seña que fora o segundo, este. Sale o segundo, cae. realmente. Oh, no! Vos credes que teño esa información? Vos credes que teño esa información? No, non a teño. Pero di un. Pero si non sei, non sei, Iago, de verdad. Xa, di un, que non sei. Vale, o 2. Dixechedes todos os que sabía. O Odyssey, o Galaxy, o World. Eso eran os que sabía eu. O resto, adiós. Que es eso? Unha consola. Pues unha enhorabuena. OSS. Vale. Vale. Podemos entender que Rita dixo o 2. Sai un dos dous. Sí. Dous, dixo Hai o o dos. Segundo. Super Mario Bros. 2. Tampouco temos O claro. dos. Sendo Metacritic unha página estadounidense, vamos pensar que o 2 para eles é o... A edición... Vale, toca a min. Super Mario 64, vamos dicir xa. Sí. Ostras, ahora está complicado. Bueno, sí. Toque ya Sara, creo. También. Super Mario. Super Mario Advance. Super Mario Advance. Eso ten outro nome dentro desta... Sí, verás. Galera. Verás. Eu que dixo O Rita? Super Mario Advance é o Super Mario. Como era? Super Eu que Mario dixo Bros. Rita. 2. Eu Pero que dixo para Rita. Advance. Claro. Pero non. Daquela non. Cachis. Ou se non repetido, tal. Bueno. Como diga Ángela, que é a que manda na ronda. No, o sea, de Advance non hai ningún. Edición Advance... Super Mario Bros. 2. Bueno, xa está dito entón. Hai o Entón, de... dixo Rita. Bueno, entón Daquela, xa foi. penso. Bueno, vale. É outra Pois plataforma. sería un punto. Pois sería un punto para Lara, outro para dous para Rita, tres Eu para ainda non Sara. acabei, Ah, non, que queda Rita para para a ronda. Estamos aquí descartando a Rita. Perdón. Hola, Perdón, ok. perdón, que como te rendiches, logo volviches, por eso me quedei, perdón. Veña, que ainda podes dar a sorpresa. A ver, Super Mario Magical Kitsune. Que? A que está na lista. Super Mario Cube. Claro. Xa saiu. Foi que dixo Lara primeiro. Pois daquela... No, non estaba o Magical Non, Kitsune, non está. Non pasa nada. Pois nada, dinos Ángel, non Ahora sei se sí. queres comentar alguna cousinha máis de cousas Nada, que por aí. faltábamos o Super Mario Wonder, que é o último que está nesta lista, entrou no número 10. Desbancando ao que estaba antes no número 20, que era o New Super Luigi U da Wii U. Que vos parece? Quedou desbancado polo Super Mario Wonder. E despois quedou vos decir o Super Mario Land da Game Boy, o da DS. Non, Nintendo, estamos seguros que cos Marios hai cousa que non existe. Sí, o 3D World. Bueno, quedou vos así algún dos importantes, pero bueno, moi ben xogado. Sí. Moi ben. Entón, creo que un punto para Lara, dous para Sara, tres para Rita, cinco para min. Creo que queda así a cousa. Ahora entrará
Gracias, Magical Kitsune. Tú pouco fastidiado, bueno, É que vou buscar, non sei o que significa eso, A mí eso non é moito, pero Nada, nada. Sabes vale. o que dixeron da sensación de que vos inventades, pues eso. Sí, Creo sí. que Sí, no, María Levo dicía eso mismo animalito. no chat. Kitsune o raposo. Brostres, É imagino que está un algo así. animalito folclórico. Ah, vale. No, folclórico non. É un animal. Folclórico porque é unha leyenda que non existe, a eso me refiero. Folclórico en Sí, plan sí. legendario, mitolóxico, non me salía. Como Como Super os Mario. intermitentes, Exacto. efectivamente. Así es, Imos Iago. ca seguinte ronda, que neste caso toca a min dicir o tema, que vai escoller ao show Lara. Cantas listas tes? Eu, é que estás tocando temas, entón vou deixar fora. Teño 3-4, pero di un ou dous, porque ahora vai ser un ou Dous. outra. Vale, dous. Pois, vamos con... Claro, podía ter o banner preparado, que eu teño as listas miñas preparadas. O tema é... países nos que países da actualidade nos que transcorre a saga Assassin's Creed. Imos de xeografía, que lle gusta moito máis de Leo. Isto é, países da xeografía actual, do mapa político actual, nos que transcurre Assassin's Creed. Pois, imaginade que haxa un Assassin's Creed no que é Xapón agora, que non sei se está ou non, pois Xapón. Debería. Está Xa están ambientado na antigua non sei que, pois os países nos que toca ese territorio, polas cidades que se citan e todo isto. Son un total de 33. Vale. E creo que Penso que sei Teño- 3. Oye, ni tan mal. Suerte. Ni tan mal. vou poñer aquí o rótulo para que vos quede así de constancia e tamén para o chat que... Porque, por exemplo, pregunta aclaratoria. Sí, Se o xogo transcurre en varios países, telos todos anotados. sí, Vale, teño todos claro. notados. O sea, hai países que aparecen en máis dun xogo, hai países que aparecen só nun xogo. Estou incluindo spin-offs tamén, o digo para os que estedes aí máis pillados, que hai alguna cousa nova que só sai en algún spin-off. E hai un total de países. E tamén incluímos, como sabes que o Assassin's Creed ten unha parte ambientada no presente e outra que se vai cara ao pasado, pois estou pillando as dúas liñas temporais como referencia en todo o xogo. Vale. Vale. Empezo eu. Empezamos. Empeza Lara. Toca ya Lara, así cando... Noruega. Noruega. É correcto. No Assassin's Creed Valhalla. Correcto. Eh, Hombre. Continúo. continúa Sara, sí. Italia. Italia é un correcto. Aparece no 1, no 2, no Brotherhood, no Revelations, no 3, no Origins. Esa me cansei de contar. Pode que algún máis. Aparecen varios. Italia mola. Sí. Bueno, vou decir o evidente, Grecia. A actual Pois Grecia é un correctísimo. Grecia aparece no Revelations e no Odyssey. Imagino que o Odyssey era o máis coñecido, pero aí está. Tocaría ya a Ángela. Vou dicir Francia. Francia, pois Francia aparece en 5 xogos, no Brotherhood, no Revelations, no 3, no Rogue, no Unity e Mirage. Esos son 6 países. Dios. Pero... Madrid. En fin, efectivamente. Está moi Está repartido, moi como la repartido. de Nadal. Sí, tío, aquí me darle. Efectivamente. Tocaría yo de novo a Lara. Inglaterra. Inglaterra é Reino Unido. un correcto. Teño metido aquí como Inglaterra, porque creo que... Espérate, como teño posto? Como Reino Unido, sí. Porque aí incluímos o Valhalla, que é tamén o Syndicate e o Odyssey. Teño metido o Reino Unido. Vou Sí, poñer... eso quer decir que non hai Escocia. Digo xa por quitarvos e non hai Irlanda. No, Vale. Polonia. Polonia... No. Me sale- non me ven Polonia aquí na Assassin's Creedipedia. Nada, seguiría Rita. Irlanda. No, que Irlanda... Irlanda outra. Que? Non.
Sí, voute corregir. Vale, Voute corregir. Irlanda aparece no DLC do Valhalla. DLC de Valhalla. Ah, vale. Ah. Pois é posible que non o teña. Visitas Dublín no DLC do Valhalla. Vale, Ollo, piollo. Que salvada, Hay que ir a bar. hai que ir ao bar. Sí, no, isto pode ser. De feito, mira, estaba dubidando se o teña metido, e sí que o teña metido. No DLC do Valhalla, efectivamente. Aquí o bar, que o Farún, o Far. Gracias, bar. Moi ben. Vale, pois Chichín, Irlanda, quítome un punto a min por ter malo dato. Oh. Ángela, no, sí. Vou A dicir ronda. Sí. Estados Unidos. Estados Unidos, país da actualidade que apareza tal, sí. Aparece no 3, no Liberation, no 4 e no Rogue. Toca ya Lara. Siria. Siria, Siria e un e no Revelations. Estás aí do cousas. Tócalle a Rita, pode ser, sí. Díxose Exipto. Non se dixo Egipto, co cal no Origins, non sei se algún DLC máis, pero bueno, Origins sí. Teño mal escrito aquí Assassin's Creed, pero xa se ten. Nos Assassin's. O Assassin's. Toque ya, Ángela. Están se me acabando as opcións. Por non dicir acabáronseme. Vou me tirar a piscina. Ajá. E vou dicir España. España é un... Sí, no Brotherhood, que é un dos spin-offs do 2, pois aí creo que cos Borgia hai movida. Creo que vai por aí. Toque ya, Lara. Turquía. Turquía, esto é... Correcto, no Revelations. Sai Turquía. Creo que Estambul, pero non teño todo o dato. En Revelations. No Revelations, sí. Toca ya, Rita. Mira. Por que me dá a impresión de que vou dicir unha barbaridade, o sea, de que non vou dicir unha barbaridade, pero creo que vou dicir unha barbaridade. Pode ser que saia Irak no último. Irak, no último, é completamente correcto. No Mirage, nada máis que no Mirage, polo visto. Está dando de sí, Quedamos un pouco máis da metade da lista aínda, así que... Sí, é que debe haber... Bueno, en fin. Toque ya, Ángela. Ángela? Quedou congelada. Quedou congelada. Perdón, escoitamos. Se dixo algo Ángela, non sei se perdimos un momentiño e volveu. Hola? Hola. Sí. Creo que estás creo que está con retardo. Con lag. Un seire volve a entrar. A ver. Agora estou Sí. ou non? Sí? Creo que sí. Creo que igual é un A ver. chipare volve a entrar. Espérate, vamos a facer así porque senón tal. Oh, no. Repasamos, levamos Grecia, España, Estados Unidos, Egipto, Irlanda, que inventou Rita aí. Está tamén Noruega, está tamén Italia, está tamén Reino Unido, Siria, Turquía e Ángela Triana. Ángela Triana non é país, pero é continente de aquí. Estamos así. Continente Sí. e contenido. Vale, agora sí, non, Ángela? Sí. Sí. Pero perdíme o que dixo Rita. Rita dixo Irak. E era certo. Era correcto, sí. Vale, pois Fixo Brexit. sóname Fixo Brexit. Sóname que había un Assassin's Creed destes de móvil que estaba situado en China, pode ser. Había un de China en móviles, Perdimos pois outra vez. a verdade é que correcto, o Chronicles. Estaba en China. Caramba. Hola, la. Boa pista, se alguén coñece o de móviles, porque aí un pouco lotería. Toca ya Lara. Cuba. Cuba é correcto, sai no 4. Rita. Mira, non sei máis, así que me vou a super tirar á piscina. Haití?
Haití. Non me sae Haití. Seguramente non. Estaba pensando augas internacionais, Sí, Mar Caribe, que Caribe... Claro, sí que hai alguna Haití, cousiña máis que pero falta. sabes, igual é un dos outros que hai. Sí, porque Cuba xa comentache e tal, sí. Toca ya Ángela. Queda Ángela de Lara. Ángela. Sí, estou. Se acertas as así, se vais a usarnos. John a mí, sal de El esa cosa. espíritu de John. Espírito de John. Non era Haití. Vou dicir Dinamarca. Vas dicir Dinamarca, non teño Dinamarca. Non sei por que me parece que podía ser do Valhalla, que Do podía ser que Valhalla. pasaran por ali, pero probablemente non. La dico no que cabeza, entón... Non sei un DLC, pero... No, non sei que xa DLC, porque sí que teríamos Noruega, pero xa creo que directamente Inglaterra. Pois quedaban cosas como Afganistán, quedan cosas... Xa está todo, non? Xa rompeu todo. Sí. Afganistán, estaba Bahamas, Belize, Brasil, todo isto... Bahamas, Belize, Brasil, todo isto son do carro do 3, Canadá, en certa forma, está Colombia, que nos queda por aí... Ai, Canadá. Honduras, India, no Crónicas, as Islas Caimán, indo aí ao tema de que están no carro, e logo Israel, que sai no 1, no 2, no Revelations, pero, en fin, Estaba Jamaica. Atlántida, pero claro, eso que país actual. Claro, Que non sou Aguas internacionais. augas internacionais, eso vale. Nada, por acabar de comentar, Países Baixos, Pakistán, Panamá, Portugal, Rusia, Santa Lucía, Santo Tomé e Príncipe, xa estaría. Xa dixen. Malta. Malta non me... México, que non o dixen. Pero Malta non... Creo que había un de Game Boy. Un de Nintendo DS, pode ser. Acaban de decir polo chat algo de que nos fallou o audio. Se broma... O sea, petardeo algún micro, pode ser. Estás agolendo. Non sei se igual era Sara tamén estaba facendo Non aí sei, un... a min petoume o internet, fixen Brexit involuntario. Igual foi iso. Mira, Sara, que meto adentro aquí e xa sai no sitio. Vale, xa vai ben. Pero creo Pois que agora imos congelou Sara, Sí. Está a internet así un pouco Hola? no sustiño. Sí, ahora sí. Está hoxe... Pero o meu ou en xeral? No, Está- congelaste creo que- aí. Creo que o Stringer que anda un pouco tolo tamén, porque anda ahora aquí dando aquí unhas cifras raras e tal. Creo que anda tal. Imos a ver se anda tirando xe ben. Se non sair e volver a entrar intentamos. Mentre vou poñer música de ir repasando as puntuacións. Cantos como puntos eran? Pois son 5 para quen acertou. Ángela 3, Sara saiu primeira 1, Rita 2. Eu 4. Ti 5. No, ti 5. Ti 5. Que llamo non Eu xogar. restome 1. Así que, mentras cambiamos aquí a tal, eu poño música para que se vexe que hai dinamismo. Non Vou tens poñer que música facer de- eso, Iago. Non tens que facer eso. Non é necesario. No. Sí. No, bueno, veño, quedan 5, xa está. Co cal de momento vai en cabeza Lara, que... Isto é un dato histórico. Lara sempre vai de última. Ah, bueno, isto cando que rematemos a primeira ronda, pois veremos. Sí, parece que vai ben. Eu creo que o Stringer que está facendo aquí unha cousiña rara para nós. Espero que vos este aguantando, porque tamén... Bueno, Twitch está facendo cousas raras tamén. Imos ca ronda seguinte, que ven da man de Lara, que lle di un número Sara para ver que lista fai. Así que... Sara. 1 ou 2, Sara? 2. 2, vale, espérate, Iso cal era? nos leva a... Iso nos leva a lista das mellores bandas sonoras de videoxogos. Oh, non Según pode ser. quen. Oh, Según un cruce de un montón de páxinas web, varias, unha lista que fixo aquí, unha recompilación a Wikipedia. é cierto. Ves que Rita máis eu temos mente cerebro compartido. Cerebro compartido. Es lo que hai. Cantos ítems aprox para facernos unha idea? Hai 44. Vale.
Bueno, para que vale. vexades un pouco, pois son de sitios como Clash, Classic FM, Digital Trends, FAQ, Game Brand, GameSpot, de Merisu, o que sexa eso, Red Bull, Rolling Stone, son aí De de varias páxinas. E, conto, son xogos que saíron entre o ano 85 e o ano 2019. O sea, o Pac-Man non, vale. E o Last of Us 2 tampouco. O resto. Pois eso, Vale. lista de xogos cas supuestamente mellores bandas sonoras. E empeza Sara. Así que... Vale, vou barrer para casa, vou dicir o Flower. Non. Ah, non pode ser! Imos Vamos caer a como borrar todos a moscas primeira. aquí. Sí, sí. Que pasa que, claro, Rita sabe esta lista. A ver, non a vou mirar, non me sei de memoria, porque son un montón de... sabes? Engamen. Non a vou mirar confiado. E xa está. Se tes memoria de pez como a mí, pues non. O sea, das músicas me acordo, obviamente, ¿no? Porque algo todo algo queda, algo sempre queda. Entonces vou decir, bueno, a que xa iba a saber de seguro que era o Elder Scrolls Skyrim. Sí, correcto. No chat tamén podes xogar, porque esta creo que é moi... Se vos facemos caso ou non, en plan, que existe esa banda sonora, vale, entón facemos vos caso ou non, porque tamén é un pouco así... Da Marina. Ángela. Vou dicir o Final Fantasy 7. Malditas Tamén. sexas. Hostia. Claro, eu que fago? Repito, busco un Final Fantasy ou... Ostras, estou super en branco. É que me quitou Ángela que iba a decir, en plan de... así tranquilo. Hai moitas opcións, veña, dalle aí. Veña, vou me tirar. Street for Rage 2. Ese es correcto. ¡Vamos! Se non queimo a Wikipedia. Lo normal. Rita. Pues estou intentando facer, sabes, Sí, reconto mental. facer a memoria fotográfica. Transistor. Ese é correcto. Este era a banda sonora do meu amado, ¿no? Transistor. De Darren Korb, me parece. Ou estou A verdade é que estuve mirando un montón de xogos que aparecían por aquí que non me sonaban, pero xusto ese non o mirei. Pues mira, vou mirar ahora mismo. Só vou dicir o Super Mario World. Ten uns temazos. Pois non, Non hai xustiza. ese non. Vou probar. Vou seguir con Mario, porque senón tampouco se me ocorre máis. Super Mario Galaxy. Porque teñen así orquestiña e demais. No. Non. Pois se quedou parrita, creo xa. Por pura suerte. Por Se pura quedou- suerte. O sea, se acordábame, mira, fíjate, no meu cerebro cabían o Elder Scrolls, o Transistor porque era unha banda sonora do meu amado, o The Witcher 3 porque é o The Witcher 3, o Tetris porque é o Tetris, e o Red Dead Redemption porque ten un nombre tan memorable que sempre que aparece mencionado Red Dead Redemption o meu cerebro fai ping. E xa está. Pois No sí, chat- de Mario había Super Mario 64, Super Mario Bros. Está o Street Fighter 2, estaba o Castlevania Symphony of the Night, estaba o Chrono Trigger, Super Metroid, Final Fantasy VI, Journey, BioShock, o Celeste, o Nier, o Cuphead, o Persona 5, O Minecraft. Ai. o Minecraft. Tiña moito Aí o Minecraft. O sea, do Final só había o 7 e 6. 7-6, sí. Eu iba a caer que vai dicir o 10. Entón, era o Rocío. Tamén. Sí. Tamén está o Ocarina of Time. Ai, Tamén igual está. xa o dixeches. Sí, no, se non o dixeron, Non, non que se dixeron, tamén sí. tal. Pero despois había xogos que en plan Hotline Miami. Ah, sí. Oh, Hotline Miami, é verdad, claro.
Pero que Sí, sí, ese... sí. O Undertale tamén estaba, por suposto. Sí. Pues aí está. Pois Claro, que sumamos isto non era puntos. o mellor xogo, era a mellor banda Oye, banda sonora. sonora. Nora, segundo unha xente recopilada aí na Wikipedia. Segundo, Son 5 exacto. puntos máis para Rita, 8 en total, 3 máis para min, 2 para Ángela e 1 para Sara. Cero, non? Sí. No, 1. Estamos xogando hoxe reforzo positivo. Isto que tiene menos Super Nani outro día. Póñelo no exame, xa tes un punto. Exacto. Efectivamente. Bastante. Co que nos deixa de momento a clasificación con Rita en cabeza con 10 puntos, Lara con 6, eu con 8, Ángela con 5 e Sara con 4. Ninguna orden concreto dixen isto, pero é que creo que máis aleatorio non puido ser. Creo no caos. Ningún no sitio. Bueno, Ángela sí, Ángela Sara sí. O que nos leva agora a ronda da lista que nos trae Sara Gurdiel. Así que, veña, vamos a meter aí música de lista. Que número Pois eu traio se ten que tamén decir? dúas listas ou Pois, Rita. ou dous, pensadeo ben. 1. Vale. Pois Porque pues, somos vai ser lista un. número 1. Teño medo que o mellor sexa moi difícil para vos, pero co que propuxo Lara eu penso que xa non coronado, porque Quedamos ben. parece moi dificilísimo. Todo correcto. A lista número 1 son todas as habilidades que pode ter Kirby en toda a saga. Non vale calquera de calquera xogo de Kirby. Pois gañou Lara porque é a última que lle toca. Ostra, cantos anos en xogar a Kirby. Como andamos de Kirby, eh? Mal. Non xogo desde Game Para que nos Boy. vamos a engañar, mal. Non xogo desde Game Boy. Eu non, é que non sei nin... Bueno, vamos a ser creativos e dicir nomes de habilidades. A ver, tamén é creativo Kirby, é dicir, probablemente as cousas que mencionedes son cousas que existen realmente como habilidade de Kirby. Cantas son? Non as contei, son unha morea, Que ti queras. moitísimas. Vale, moitísimas. pues malo será, veña. Actitud positiva. Actitud positiva, claro que sí. Vai Rita, ¿no? Pues adiante, adiante. Rita. Empezo fuerte, xa verades, vou caer na primeira ronda, pero mira, como son tantas, digo, igual, sabes, igual hai unha que seña que Kirby pode atravesar obxetos sólidos como paredes. Pois, déxame Esa é a meditar. única que non ten, era a única habilidade que Kirby non desenvolveu. Teño que confirmalo cos meus expertos. O bar, veña, está o bar por aí. Efectivamente. Eh, Pensaba que sí, pero Pero non. Non Non. desenvolveu esa Non. habilidade. Entón. Porras. Vale. Lembro de ver o tráiler do último Kirby que se transforma nunha... Ide explicar con esta movida. Nunha máquina de vending e escupe latas de refresco. O sea, eso sí, pero atravesar paredes no, Kirby, a que juega. Eu vou a xogar con iso porque non sei máis. Hai que ser tío, Rita. Pois sí, pode considerarse unha das habilidades. Non é unha transformación de por sí, porque o que fai Kirby é tragarse unha máquina expendedora. É dicir, non se transforma nela, é que a ten metida na boca. Pero sí, podemos contalo. Vai escupindo latas. Sí. Aspirar. Eso non sei se é unha habilidade. Completar. No, Vou non contar como habilidade porque é a súa habilidade básica, pero sí que é o máis que a outra que Depende iba a do que decir é aspire. saltar. Por si ya queres dar salada. Es que botar de imaginación. Bueno, Contámosla. Vale. Vou dicir voar. Pode ser máis específica. É que non me acordo. Sei que tragaba algún becho e despois podías voar, pero é que non me acordo. Como boa.
Sarían unhas aliñas ou algo así? Non me acordo. Mm, Non É me acordo. que- Que va. Non sei que dicir. Veña, vou non contar, pero vou explicar tamén o Vale. funcionamento. Kirby de por sí, cando non ten ninguna habilidade, pode aspirar, pode voar, porque se infla de aire e voa, e pode saltar. Pero hai algunhas habilidades, pista, viño, viño, codo, codo, cóbado, cóbado, nas que pode voar de outra forma. Dixo aí. Toca ya Ángela, creo, non? Pois mira, bota lume. Pois sí, hai unha habilidade que é botar lume. Non me esperaba isto de ti, Kirby. Espérate, vamos a xogar aquí a... Ide a Duque subindo a posta. Bota xeo. Sí, Vamos! E outros elementos. Bota lóstregos. Yay! Claro, Só bota queda un elemento. aire, vento. Bota así ráfagas de aire que empurran os enemigos. Se non o fai, debería. Debería. Parece que non sei. déxame consultalo cos expertos. Recomendo yo moitísimo. Recomendado. Sí, porque igual que aspira hai que botalo, eso está claro. E fora que dentro. Todo o que aspira, así é como boa, bota pero por outro lado. E entonces fai así. Parece un desprecio con respecto aos outros elementos que sí que lume, sí que xeo, sí que lóstrego, sí que Milla Jovovich e non faga o vento. Eso parece moi fácil. Faltalle botar raíces ou algo así. Ai, espera, un momentinho. Teño que dicirche que non Bueno, hai unha habilidade Vale, similar, pero non é exactamente botar ráfagas. fai un remuiño, el. Fai como se fose de Tasmania. Pero, Ah, ese sí, efectivamente, transformase en tornado. Claro, Ahora- típico que hace Kirby. Si es que... E o de chuspir Como cousas con pista alguna adicional. habilidade. Sí, porque eu recordo que aspiraba as estrelas e botaba. Claro, coño, Non son os conta como pechos. habilidade, porque é o básico. Vale, pois ten en conta non- que Kirby pode ser unha morea de cousas porque as súas habilidades dependen do inimigo que el pague. Entón, como hai inimigos de moitos tipos, pois tamén pode ter habilidades de moitos tipos. Pois nada, eu xa quedei aí. Non queres engadir nada? No, porque non... Algo, igual a, bota unha cafetera por Calquera cousa, de verdade que... e queima os inimigos con un jarro de café fervendo, sabes? É que eso podría pasar. É que non se mo... Non sei, é que non me sae... Tamén ninguna hai imaxe. habilidades nas que Kirby, en plan, non é que gañe un poder, senón que de repente ten un obxecto. E utiliza o obxecto. Ah, sí, Machete. a cousa esa. É que non teño ninguna imaxe. Unha espada? Sí, Machete. É da Sí, sí. espada. Perdón, sí. Techan. Vale. Botar un Hadouken. sí, efectivamente. tamén. Que ahora xa entrei no fío. Ah, porra. Xa entrei no fío. Xa sei o que está pasando. Levar unha aspiradora. Penso que non. Nope. Oh. Eso no Windows e todo, ¿no? Baby. Bueno, pues queda aquí de todas as habilidades de Kirby. Alguna que queras comentar en particular que te chamas a atención? O do Hadouken é porque aspira a Ken ou a Ryu no Smash Bros, non? Exactamente. Esa é parte da habilidade de loitador, na que simplemente se pon unha cinta na frente e de repente sabe un montón de combinacións de loita. Tamén hai unha que é de cociñeiro. Esta é unha das habilidades que só se pode utilizar unha vez. Ti cando utilizas,
todos os inimigos que aparecen na pantalla, meteos por un caldeiro, faz un caldiño con eles, a comida que sae do caldeiro, pois la comes e gañas vida. Gañas vida ti e aos teus compañeiros, se tes compañeiros ao redor. Fagocitas aos teus enemigos. Sí, non, faz un caldito. Xa está. Sí, fagocitando. Claro, ahora estou me acordando de Kirby de Solid Snake. Sí. Sí. Fais unha caixa. Kirby Mouse Attack, o mellor, di por aí Lilium. Nada, recapitulamos rápido puntos para que nos dé tempo xa acabar esta primeira ronda. 1 punto máis para Rita, 2 para Ángela, 3 para Lara, 5 para min, creo que como queda cousa. Así que actualizamos marcadores, poñemos rumbo a última ronda, creo que vai ser a última ronda por ahora, sí. Cabezada que lista de Rita. Chan, chan, chan. Chan, chan, chan. Bueno, a ver, mira, teño, en teoría había 3 listas, pero unha xa unha xa está, tal, así que vou dicir, non vos vou dar escoller, vos facer a primeira, por senón é un desastre. Así Sí, que eu direi que tamén movin porque unha lista era moi parecida a unha que tiña Ángela e casi tirei xa para esa, ainda. entonces non vos vou dar escoller e xa está. E se logo hai que tirar da terceira lista, tiramos, pero de momento non nos vamos a meter en camisas de onzas. Así que a lista que vos traio é todos os deuses que aparecen no Hades 1. Os que aparecen visibles cos que se encontra o protagonista, non que señan mencionados, e deuses especificamente, non criaturas como fantasmas, sabes, tipo Aquiles, ou digamos criaturas menores como as furias. Esas non contan, só deuses. Ou cadelos. Vale. Xoguei o Hades, madre mía. Eu non sei Pero, ni que muller, xogo é. Deuses O meu gregos, a verás, non? O meu home xogou moitísimo. Fíxenlle caso. Tirando pouco. A ver, Tirando a cosa é que son deuses gregos. Algúns vades poder tirar solo por osmosis cultural. Sí, Sí. ou por ver Xena. Vexase o meu caso. Podo Exacto. preguntar que tipo de xogo é o Hades? Un roguelike, ¿no? Así. Roguelike. Hack and slash. Sí. Sí. Dos de morrer moito estas cousas. Dos de morrer moito, Se chega a ti, Sara, xa vas ver por onde hai que intentar adiviñar. O sea, pero tamén inclúe cousas como que, sabes, que podes ter novio e novia, que eso está moi ben, sabes? Iso é definitorio en moitos xogos. xa está. Elemento xa está- fundamental. Elemento fundamental, fundacional, en fin. Estás facendo camiño para o programa 69, xa te vexo. Toca ya Ángela comezar esta ronda. E Vale. despois Vou seguimos na ronda. comezar Vale. co Hades. O Correcto. mesmo Hades. Moi ben. Efectivamente. Más guai. Pois eu vou dicir Afrodita. Correcto. Afrodita aparece. O dicir era... Era non aparece. Oh, que fallo. Era non aparece. Non sabemos non sei se aparecerá no segundo, pero no primeiro non aparece. É mencionada, por suposto, pero nunca sae. Aparece Zeus. Zeus aparece. É ben guapo que sale. Silver Fox. Ángela? Mata aquí o meu coñecemento sobre mitoloxía grega. É que lembro criaturas. Lembro ver criaturas, pero xa... Zeus, por exemplo, tiña irmáns. Igual che sona. Non, Tal como se compartiba, parecía fillo único. non. Tal como se Vou dicir Hércules, ainda que só é semideus, non sei se sae. Non, Hércules non Non sae. Non sabe. E que me está saindo É que lembro a Hidra, pero... A Hidra non- sale, pero é unha criatura, non un Claro, deus. sí. Sí, pero sí que sae.
De feito, Sí, sí que claro, sale. esa sí que lembro que moito verla. Sí, pero... Pois eu vou dicir Apolo, porque ese creo que se me sona. Apolo vai salir no 2, pero no 1 non sae. Ostras, é Oh. que claro. Non me lo puedo creer. Pois... Xa estamos. Xa está, foi pasar, Xa xa está, eu estamos. sei que estará fácil. Imagina se colles a outra. Pero claro, xusto fomos dicir todos que non está. Mirade, é que salen Poseidón, o sea, Poseidón. Neptuno, sale Demeter, sale Artemis, que iba a decir Apolo non, pero sale Artemis, sale Hermes, sale Hermes. Perséfone, tamén sale. Pero espera, non acabáramos, eu ainda non fallara. No, no, Pero xa esa está. última. Claro, Xa- pero xa esa pasamos última. o resto, Sara. Vale, entón entendín ben, vale. Sí, sí. Salía Ares tamén, o sea, había salen uns cuantos. Ares, que home, saían xena, sí. Pois... Bueno, pues pareceu que iba a durar moito máis. Pois non. nada, Aguantamos aí co de Iago unha morea, pero... Igual tiñades máis Sí. sorte na lista de cancións que salen de bandas que salen nos xogos de Tony Hawk. Igual debería ter elegido esa lista. Oh, que chula. Ranking. Bad Religion. No sé. Bueno, entonces, pues, que queda? Como queda a puntuación? Esta desta? queda 5 puntos para Sara, creo que son 3 para min, 2 para Ángela e 1 para Lara, pode ser? Sí. Correcto, Vale, correcto. Pois, Pois veña, nada, bueno, poñera. metemos aí o cambio e tal. Tal como está a cousa, non sei se queredes damos unha lista máis, como está a cousa? Que día con 16 e tal. Se queredes doulle unha que non podo Veña. puntuar. Dale Veña. igual. Doulle a outra, espera, bueno, ímolo xo así. Ahora decido ou que credes? Mundo Nintendo, vamos por temática. Isto xa como categoría. Mundo Nintendo ou mundo xeral, xogo xeral. O mundo xeral, por Dios. Eu no Nintendo non Todas. fago nada, sabes? Pois veña, será No Nintendo non Sí, fago sí, nada. por todas. A ver, o de Nintendo, tirando un pouco do que xa se falou con Ángel antes na primeira dela, pois podías sacar por aí de tirón. Entón, basicamente, isto é segundo Metacritic, os mellores xogos da historia. Atendendo a puntuación que teñen en Metacritic que sexa un 96, no, perdón, 95 ou máis. O sea, xogos que aparecen en Metacritic que teñen unha puntuación de 95 ou máis. Hai que decir que Metacritic somete nesta lista os que teñen mínimo 7 críticas feitas por medios. Co cal, vai haber unha cousa así rara, como xogos antigos que non van a aparecer, xa que todos os xogos son do ano 98 ata creo que 2023, o máis recente. Hai uns 4 ou 5 do 98, 99, 2000 desa época, e logo ata o ano 2000. Xogos que teñen un 95 Por arriba do 95. 95 ou máis. Son uns 47. Hai unha cousiña rara aí porque hai unha cousa duplicada como unha edición que recopila un par de xogos tal, que aí non entramos, pero bueno, son uns 40 e pouco. Mellores xogos da historia segundo Metacritic. Xogos con 95 ou máis. Ata o ano 2023. Ata hoxe. Sí. Vale. Ata ahora mismo. Ata agora mesmo. Se alguén saca agora e ten sete críticas, teño miralo, pero ata hoxe as 8 da tarde. Vale. E xente do chat tamén podes comentar se vos ocorre algún. Empezo eu. Empeza Lara, sí. Zelda Ocarina of Time. Zelda Ocarina of Time is correct. Ten un 99, o posto número 1. Hola. O único 99, tamén se vos digo. Toca ya Sara, que xa quedou congelada ante esta información. Porque era o que ia dicir eu. Despois diso, é certo que os xogos máis vellos son adoitan ser os que máis como nostalgia inspiran, entón tamén son os que máis se adoitan puntuar. Entón non sei se tirar por ali ou Queda vos capista que xente do 98 pa diante. Xusto este que acaba de citar Lara é do 98, co cal de Zelda vale, Ocarina tirando pa para diante. arriba logo. Así que Ten razón. o sea, Estou un pouco
bloqueada. Vou dicir Pokémon Rubí e Zafiro. Non hai ningún Non. Pokémon en toda a lista. ¡Qué increíble! Me parece fatal. Estou ofendidísima. 45 What? máis. Vou mirar agora, vou recuperar o dato cando isto, que vai dicindo Rita, pero recupero o dato do Pokémon, pero... É que 95 ou máis. Espera, déxame confirmar, o que dixo así de memoria rápido. Non está, non está. Bombardeo Con Metacritic. dúbida, digo. Pokémon Rubí Zafiro de Game Boy Advance ten un 81. Ah, pues claro. Claro. Mítica crítica de que dixeron Bombardeo que Metacritic. Queima de Wikipedia, bombardeo de Metacritic. Estamos hoxe pacíficos. Non lle fagas caso. Chat tamén pode xogar, Home, ten graza se non entras en Metacritic para comprobarlo tamén, pues, pero bueno. Pode xogar o chat. Eso. Rita, A ver, máis de Que 95. Mira, vou me tirar super á piscina. veña. O Disco Elysium. O Disco Elysium non está nesta lista, así vou botar a vaca e vou aportar o dato de canto está o Disco Por Elysium. favor, porque ten que ser altísimo. Non estaba tan alto. Ten un 91 e o Final Cut ten un 89. Así que 91 ou 89 as 91, versións que aparecen bueno. aquí recollidas do Disco Elysium. Vaya, Bueno, nota. vaya. Pero estamos falando de 40 e picos collidos, o sea, que ao final é eses que dis, videoxogos, que videoxogos? Do 98 para diante, Que claro. tiña, Claro. no puede ser, tiña outra opción. E non a Efectivamente, dixen. hai unha par de cousas cas que dades a turra que están aí. Sí, é Sabes? que E aparte, queda moi ben o plano porque estou mirando por las dúas ahora mismo. Sin querer. O sea que, que mal. Ángela, tócache. Vou dicir Elden Ring. Elden Ring, home, un show moi recente, sí que foi moi valorado, pero curiosamente, sí, é correcto, Elden Ring ten un 96. Sabía. Que estuve a punto de decirla, que mal. O dos rótulos que voten, con 95 ou que? Ou máis? Toca ya Lara de novo. Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3, home, un show moi recente. Espérate que estou intentando poñer o rótulo. Efectivamente, o Baldur's Gate 3 ten un Gracias, 96 tamén. Gracias 96. por recuperar a miña voz. Tocaría a... Que estades en Rangela de Lara, non? Xa. Foi unha batalla durísima. Vou dicir The Last of Us 2. The Last of Us o 2. O 2. No. Que non? Creo que o 2 non. Pues que son máis de 95, que é un montón, sabes? En realidad un Claro. montón. The Last of Us 2, o remaster ten un 90 e o 2 ten un 93. O sea, o original de PlayStation 4 ten un Ai. 90. Casi. Cachi. É que en realidad é altísimo. que diga la, non sei, bueno, isto podemos facer en rato se quere estar. Se queres ter algo máis ou xa Mass Effect resolvemos. 2. Mass Effect 2 está dentrísimo, Mass Effect 2. Ten, no, Si es que lo sabía. En 96. Si es que lo e o 2, sabía. igual non teño mal. O Un deles dous. sí. O 2, vale, sí. Que sí que está, que o mirei eu antes cando me non dixetes teño- que non o teño Disco mal, Elysium non entraba. Pois miraches, pois todo dito antes. Pois concretamente eso, como dixo antes Lara, o Ocarina of Time era o que está arriba de todo con 99 e logo con 98 hai dous xogos que é o Grand Theft Auto 4 e Soul Calibur que ten un 98. A Ángela tamén, a ver, efectivamente, da memoria depois que temos todo, porque o Super Mario Galaxy está de cuarto. Claro, pero está non quise no decir os Super Marios porque era como que Bueno. non se acababa de ver. Bueno. E hai non sei cantos celdas, hai como 1000 millóns, si ben esa lista. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hai 6. Os dous últimos de Switch, o Twilight Princess da Wii, está o Majora's Mask tamén, que outro de Nintendo 64. E logo hai unha cousa, creo que de Game Boy Advance, que Zelda Link to the Past co Forest Wars. Non sei se Advance ou da Game Boy Color, agora ando confuso, que estou aquí falando de memoria. Penso que da Advance. serían esos da Advance. Claro que é o único que é anterior, porque bueno, el Link to the Past aparte de Super Nintendo e demais, pero iso. Bombardeo Metacritic.
quedamos co comentario e demais. E nada, pois era esta lista de demais. Puntuacións como quedaría a cousa. Foi palada, non? 15 e tal. Bueno, esto por botar o tempo. Ahora me irrita, non? Estaba tamén o Baldur's Gate 2. O sea que tamén citamos Baldur's Gate 2, Skyrim. Chico, por eso estaba facendo mención para. Estaba eu aquí. Cómodo, Bueno, cómodo. mira, non pasa nada porque Lara, porque dixeches, sabes, quedéme tranquila, sabendo que non iba tanto Que dixen os desencaminada. unos importantes. Quedéme tranquila sabendo que non iba tanto desencaminada. Por acabar, para a xente que di estará o meu xogo favorito por aí, pois están tamén anda o BioShock, está o GoldenEye, o Gran Turismo o 1 e o 3. Como é posible que o GoldenEye teña máis puntuación que o Disco Elysium? Explícame eso. Sí, Explícamelo. porque na súa época non había, É un había que comparar. xogazo, a verdad. Dos Grand Theft Auto, San Andreas, Vice City, o 3, o 5 tamén, os dos Seguramente Half-Life, xa o Halo 2, o 1, Little Big Planet, que este sí que me choca. Que no chulo. momento. Sí, sí. No, o Madden NFL 2003, e que hai que mirar. Efectivamente, o FIFA 2017 non está, pero o Madden NFL e o NFL 2, Madden NFL 2003 e o NFL 2K1 sí que están. E así dos tamén máis recentes, Persona 5 Royal, os Portal, o Red Dead Redemption, o Resident Evil 4 da Cube, quedaba o Super Mario Odyssey, Tekken 3, un que comentaba Lara, que era un The House in Fata Morgana, Dreams of the Revenants. Este un creo que se colgou, que era un indie, que é unha especie de aventura gráfica, que creo que ten poucas críticas, pero moi boas, entón creo por iso está tan arriba. É unha novela visual. Mm. É unha novela destas. Está o Last of Us 1, tamén o Tony Hawk 3, ¿Qué me dice? Me lo creo, me lo e creo. Uncharted 2. Claro que me lo Pero creo. Sí, a Little Big Planet, sí que no seu momento, eu creo que PlayStation 3 era icónico, pero claro, pareceme que de PlayStation 3 só aguanta ese o Last of Us, creo que hai, por eso chama a atención, pero bueno. Pois ata aquí o recuncho. Por certo, Sí. así como pregunta, sabes, por darlle felicidade e gracia e amor, vos sabedes, porque unha lista que estuvera baraxando, pero non está nada clara, non queda nada clara. Sabes, cantantes ou grupos que fixeran cancións para videoxogos. Dese tipo, tes algún que seña o voso favorito? Pero hai La oreja de Van Gogh cando fixo música en Simlish para os Sims. Encántame. É de 10. que fixeran específica para o xogo, dis. Sí, Non, que Sí, fixeran non que eh, pillaran para- librería deles. Non que incorporaran. fillaran librería, que fixeran. Non, é dicir, a canción é a mesma, pero en vez de estar cantada Sí, sí, en sí. español, está cantada en Simlish. Simlish. Eso váleme, porque, ves, adaptaron a canción ao xogo. Que eso xa tamén. Sí, creo que había unha cousa de Beck que era no Non Soundshapes. cae agora. Non, o sea, se hai algunha que vos coñecedas que vos gusta. Por exemplo, Pois non me dou conta. a mí encantoume Children of the Stone, que é unha canción que fixo Blind Guardian para o xogo Los Enanos, que é un xogo que a verdade que non creo que tuvera moito éxito, pero mola moitísimo. para taburete. Efectivamente, Divini Cosa, que a primeira proposta para facer a banda sonora de Baldur's Gate fora Taurete. Increíble. Isto na versión para Portugal. E vos, terror. vos sabíades Joder, que extra terror. vos sabíades que Florence and the Machine que teñen como Florence and the Machine e Leona Lewis? Non, que teño. De Inglaterra as Cantan, dúas. que cantan en inglés. Que as dúas fixeron cancións para Final Fantasies. Bueno, ¿Qué me dices? Hostia, o de Como Florence non que sabía. vais? Leona Lewis sí. Mm. Leona Lewis sí, pero o de Florence non sabían cal. Fuerte. é para cando a oreja de Van Gogh. Pregunto. Como para cando? Pues non está feita xa. No, pa Solo fer, doy la Final enhorabuena. Gracias por mencionarla, Sara. Gracias por mencionarla. Nada, muller aquí para todo. bueno, que pois sexa- por aquí Chorradas. ata aquí o Recuncho Royal volumen 2 queda pendente
Queda pendente un formato de adiviñar cancións e bandas sonoras, pero en colaborativo entre toda a xente que podamos, porque a outra vez pasámonos moi xustos. Fixémolo moi rápido tamén. Todos os videoxogos nos que quedaría xenar unha canción de Bad Bunny. Necesito esa lista, la necesito. Sí, é un post que ten un total de 0 ítems aproximadamente. No, para de rapper seguro que queda moi ben. Habría que ver. Hater, ya eres un hater. Ese estaba na lista de mellores bandas sonoras de videoxogos. Para de rapper, ves? Todo bo, todo magro. Pois nada, imos pechando aquí o que ven sendo a do programa. Bueno, xa, hai que non poño esta. E nada, antes de marchar, recordatorios varios que te deixan no YouTube, aparte do podcast da semana pasada de Game Gear, que foi un pouco máis tarde. Tedes tamén a entrevista que fixemos aí con Touriñán, que estivemos xogando NBA Jam e dando yo Sonic tamén, falando un pouco aí das cousas que anda facendo Touri, como son Na Gloria e a peli de cuñaos. E breves, o xoves da seguinte semana teremos novo vídeo ao respecto. Tamén andamos aí traballando no vídeo do Super Mario Sunshine, que temos que ir facendo. Nada, o audio, o xa o stream ya vai raro, que anda aquí un pouco raro. Nada, tamén pasados por patreon.com/recunchogamer, te dolo na descripción no YouTube. Seguro que o bot xa vos spameo por aí no Twitch, para votar tamén o contido do vídeo da votación de abril, que sería xogos nos que vas cara a unha torre ou subes unha torre en algún momento, esa mecánica de narrativa de ascensión. A banda sonora de Street for Rage 2, análise, non sei por que teño presente iso. E a outra opción que hai é Diccionario Gamer sobre os Shooter on Rails. De que vai iso, disparos sobre raíz, e un pouco ver así referentes do xénero. Quedamos aí no patreon.com/reconchogamer, que podes ainda votar esas opcións varias. Unha aperta tamén para xente que estive polo Twitch, tamén unha aperta para xente da Alita que nos está acompañando outra semana máis. Xa sabedes que Alita Comics é o grupo de tendas de banda deseñada que tedes aquí en Galicia, con tendas físicas na provincia da Coruña. E se non vos pilla preto, pois tedes aí a súa web, alitacomics.com, que ademais creo que a partir de 50 euros pois xa non vos xa van os gastos de envío que non hai. Bueno, entendeuse, expliquei no mal, pero entendeuse o concepto. Todo correcto, Iago, todo nada, correcto. Pasade por alitacomics.com para ver aí manga, banda deseñada, libros sobre videoxogos, máis cousiñas na súa web, e quedamos na descripción tamén do YouTube e Spotify para pasar. E nada máis, pasade moi boa semana. Tamén Ángela, Lara, Sara, Rita, tamén llamamos un apertallón que leva tamén unha semana xerrada. Nada, vémonos en próximas edicións de Recuncho Gamer Podcast. Así que vou poñer a sintonía como suponiendo que tal, mentras Rita fai esos bailes prohibidos. Veña, despedimos.